acerto de Alguacil que Boni Magrath foi decisivo na cuarta vitoria do Río Natura Mombús ante o Estudiante. Foi nun partido trabado, no que predominaron as defensas e a igualdade. Eso sí, os santiagueses case sempre con vantaxe no marcador. O Obradoiro con Guacís estelar nos minutos finais do terceiro cuarto, o que corresponden ás imaxes, conseguiu irse a unha diferenza de 8 puntos. O Obradoiro polaco enganchou unha seida de 7 puntos prácticamente consecutivos para situar un 58-50 ao comenzo do Obradoiro cuarto. Nos inicios deste tempo, a defensa dos Estudiantes volveu a atascar o ataque do Obradoiro. Os madrileños volveron ao encontro e volveron a ter opcións con Jaime Fernández e Juan Chornán Gómez, máximos anotadores do equipo, con 12 e 11 puntos respectivamente. Unha tripla de Magrath, 17 puntos, colocou o marcador nun 64-60 a falta de 3 minutos. Volveu Estudiantes a empatar e colocarse por segunda vez un punto arriba. Nos instantes finais, Magrath e Wacinski decidiron. O base con esta tripla para situar o 69-66 no derradeiro minuto. De aí ao final, un tomedaca continuo no que Wacinski, 17 puntos, atinou desde o tiro libre. Esta afección puido homenaxear o seu quinteto histórico. Aí os van ver, o mellor quinteto histórico do club, elexido polos afeccionados. Aldrei, Tonecho Lorenzo e Oriol Junger. Faltaban Alberto Corbacho e o estadounidense Mike Muscala. Os tres levaron esa ovación e presenciaron in situ o asustado triunfo ante Estudiantes. A cuarta vitoria chegou nun cara ao Cruz co Estudiantes e decidiu o acerto nos tiros libres. Baczynski e Magrath tiveron pulso para poñelo 73-71 definitivo. 17 puntos anotou o polaco, os mesmos co norteamericano. A igualdade marcou un partido sen acougo, nin control, unha montaña rusa. Unha montaña rusa de acertos e desacertos, non? Que non damos enganchado o ritmo do partido. Venceu o Obradoiro, 4 vitorias de 4 na casa. O técnico rival, ourensán Diego Ocampo, ve a un equipo de Copa de pleno dereito. Mucha gente decía, claro, es que el Obradoiro va a jugar la Copa, oye, igual que de octavo, o séptimo. O gallá, o final da primeira volta, estemos solto primeiro, é unha grande noticia, pero está tal nos esa reflexión do que pensámonos agora, que a única preocupación, xa che digo, que pensar na peña.